Vaya, que estamos escarallados. Pero imos a ver ata que nivel estamos co doutor Balboa. Moi boa tarde de novo. Boa tarde, Juan. Imos comezar falando de artrite e de artrose, que parece que é o que máis nos afecta. Entendemos que tamén é por mor do tempo que temos aquí, non? Pero en que se diferencia? Home, eso digo yo, artritis leva dúas T's e artrose leva unha. Entre outras cousas. Iso é incontestable, Siguiente claro. pregunta. Vamos a preguntar ao doutor, que... A ver, artrite, en medicina todo acaba en itis, quere dicir inflamación. Vale. É unha inflamación, como se define? Pois son 4 palabras que en castelán acaban en R, que é rubor, o sea, ponse vermello, Sí. dolor, doe, tumor, hincha, e color. No, faltame unha. Rubor, color, tumor e dolor, son as 4 que acaban en R. Bueno, pois eso pode ser por moitas razóns. A máis normal é un traumatismo. Danche unha lavazada na cara e xa sabe o que che pasa. Inflamación. Sí, Claro. se sabe la causa. Dillo outro, isto non queda así, non, isto vai hinchar. Entón, iso é unha artritis, cando hai unha inflamación nunha articulación. E por que se produce esa inflamación? Porque non é porque le vemos un golpe, O precisamente. 90% das veces é unha enfermedade autoinmune. Ah, vale. Por exemplo, a psoriasis é unha delas, hai unha artrosis, unha artritis psoriásica que despois pode chegar a artrosis. Entón, a artrosis que é? Degeneración. Entón, onde ocorre? Onde Iso soa peor xa, Bueno, digamos que non ten volta para atrás. É un desgaste, claro. Bueno, estamos vendo aí as diferencias. Unha inflamación pode ter volta para atrás Pode desinflamar, e desinflamarse tamén. pero se hai un desgaste... Se hai un desgaste, esa é a cuestión. Entón, onde xurde a artrose? É que cando ti tes nas articulacións está o oso e entre os dous osos sempre hai un cartílago que o que fai é amortiguar o traballo e fai que se poida mover sin desgastar o oso. Pero, por culpa dunha artritis ou por culpa dunha degeneración, cando desaparece o cartílago, o oso frega contra outro. Vale. Entonces, doi, non o podes mover e, ademais, Entón, poderíamos dicir, doutor, que se todos chegamos a vivir o suficiente, todos acabaremos padecendo artrose por puro desgaste das articulacións, non? Evidentemente, a artrose é unha enfermedade moito máis ligada ao paso dos anos. Pero hai que ter tamén un componente xenético e hai que levar mala vida. Por exemplo, a xente que durante toda a vida pesa 200 kilos, chega un momento en que esa presión acaba desgastando os cartílagos que están entre as vértebras, esa almohadiña que impide que roce unha contra a outra e acaba producindo unha artrose. Vale, e se todos imos pasar por isto, e se vimos en Galicia cos condicións climatolóxicas, como combatemos a artrose, por exemplo? A ver, a artrose ten dúas posibilidades. A primeira é os osos, para que traballen menos, teñen que traballar máis os músculos. Entón, facer exercicio e conseguir que a túa musculatura, digamos que alivie o peso e o traballo que ten que facer un oso, iso axudalle moito. Despois... O sea, non traballar non vale, porque es que se traballa moito, non traballar, entón, non é unha solución. Vale. Pero sí, moi importante, que ademais, o do oso, que falamos outro día, que insistir, que o oso non é algo que este aí, que poñan un cañoto, unha varilla de aceiro e non se mova máis. Estás refacendo todos os días. Faise todos os días. Eu dicía outro día que, no caso do oso, moita xente non o sabe, pero aí hai albañiles que están traballando, uns poñen cal e outros quitan cal. Claro. En función das necesidades. E estamos vendo aquí, neste gráfico, doutor, que, polo visto, tanto artrise como artrose son máis inclementes coas mulleres. Hai unha diferencia bastante importante por sexo, non? Bueno, a verdade é que nunca soupo moi ben, nin creo que o sepa ninguén, sea porque afecta máis ou porque se queixan máis. Lo que dixo, doutor, o público é maioritariamente feminino. Pero bromas aparte, quero decir que, evidentemente, todo o que ten que ver cos osos, no caso das mulleres... Por unha cuestión hormonal, entendo, exactamente. É dicir que, é sobre todo porque hai que ter, digamos, o hábito de seguir movéndose canto máis millor, sin pasarse, naturalmente, non hai que ser un atleta, pero eses paseos... A mí encántame ir pola aldea ahora paseando e ver xente de 70, 80, 90 anos dando todos os días, son veciños mesmo, moitos deles, dando paseos todos os días, chova, a solajar moitas veces van co seu paraguas, de arriba abaixo, cas catiuscas, e andando... Con este tren de borrascas, e ainda así... Tanto lle ten. Esa é unha das mellores maneiras que hai para loitar contra calquera tipo de enfermidade. A mí me gustou poñer a xente e ver a xente a traballar, que decías que é moi boa, así que a traballar, doutor, porque imos ver en unha radiografía esas diferencias, non? Entre artrite e artrose. Veña, vémolas e comentámolas. Están sacando as placas, ¿no? Están chamando para rayos. Aí está. Bueno, esos son dous puntos donde normalmente a artritis e a artrosis afectan.
Arriba estamos a ver artrite e abaixo artrose. Exactamente. Entón, arriba a artrite dase nas articulacións do dedo, neste caso do dedo gordo. Aí eso está, non se ve na radiografía, pero estaría hinchado, estaría quente, doeríalle, e desde logo que fai tamén esa situación é que che impide moverte con comodidade, doiche moito. Entonces, hai o que se chama unha incapacidade funcional. E en baixo é unha vértebra que foi perdendo no seu momento o cartílago que hai entre a de arriba e a de baixo e agora foi rozando. Entón, como se defende o oso nese caso? Pois aumentando a superficie para que o mismo peso se reparta máis superficie, co cual fai menos presión. Entón salen eses picos que lle salen aí, que se chaman así picos de louro, chamanlle así, sí. O que fai o oso é criar máis oso arredor para que a mesma presión, o mesmo peso... Se reparta, exactamente, e non parta a vértebra. É unha cousa moi sinxela. Se temos unha rebanda de pan e queremoslo cortar, non usamos unha espátula. Non. Porque ten moita superficie. Que a mesma forza non podes. Usas un coitelo que a mesma forza e menos superficie parte pola metade. Pois esa é a maneira que ten de defenderse o oso cando está rozando un contra outro. Que ben explicado, dende logo. Eso doi que nin o demo, O que a mí entro me ganas dun bocadillo. Pero de pan, a mí entro me ganas Perdón, que dun decía que doi que bocadillo. nin o demo, que é artrose. No, doen as dúas. As dúas son moi dolorosas, claro. Doen as dúas. De feito, a sintomatología... A ver, a artrite pode aparecer de repente, moitas veces aparece de repente. A artrose non. A artrose vai pouco a pouco, porque é unha labor de desgaste do oso e do cartílago, hasta que chega un momento... Ten un problema eses picos que vemos aí, que é unha maneira de defenderse de maneira natural o oso, que ás veces eses picos... Hai que ter en conta que por aí pasan músculos e, sobre todo, nervios. Ai. Cando che tocan un nervio, xa sabes o que pasa cando vas ao dentista, non? Sí. Acórdase de toda a súa familia, baixan todos os santos do ceo. Cando pagas tamén. Tamén.